Fun aprendiz de Astano do último curso que houve aprendices en Astano, no ano 76. Aquela que estábamos acostumbrados, que todos os anos había promocións de aprendices e era unha ilusión que tiñamos moitos os rapaces da comarca de poder entrar a traballar en Astano, non? Entón, eu entrei no ano 76, xa digo, o último curso que houve de aprendices, e comigo entraron algo máis de 60 rapaces que tiñamos entre 14 e 15 e cerca dos 16, non? Entón, 14 e 15 anos basicamente, e aí estuvemos, no meu caso, aí estuve hasta o ano 87, unha vez que foi a reconversión naval. No ano 84 pasamos aos fondos de promoción de emprego, e no 87, cando remataban os 3 anos de fondo de promoción de emprego, pois había que tomar unha decisión, ou buscarte un traballo en algún sitio, ou no meu caso, pois eso, o que se chama agora emprender, daquela era facerse autónomo e punto. Entonces, me fixen autónomo, eu aproveitei, eu seguín, ainda que era aprendiz, seguín estudiando, seguín facendo o daquela COU, o BUP, o COU, rematei eses estudios, fixen unha carreira, fixen graduado social daquela, e coincidiu basicamente co final da reconversión, non? Entón, en ese momento, eu tiña a miña carreira rematada, e optei por montar un negocio en ese caso de asesoría e de seguros, ata hoxe, que sigo nel, non? Entón, un pouquiño antes de ser frali fun cociñeiro, anduven en todo, non? E despois finalmente, pois fai uns anos, tamén me dediquei un pouco á política, estando de concelleiro no Concello de Fene, tanto na oposición como algo máis de 8 anos de alcalde. A experiencia, son experiencias desde logo moi enriquecedoras, porque con 14 anos entrar nunha empresa de miles de traballadores, con compañeiros, amigos, entón, eso te forma como persoa. Eu teño moi boas experiencias, tamén hai algunhas malas, lóxicamente, non? Pero a inmensa maioría son moi boas experiencias, conocín xente moi boa dentro do hosteleiro, tanto como traballadores como persoalmente, que, un rapaz de 14 anos o marcan, te ensinan moitas cousas, esas ensinanzas que moitas veces decimos, sí, os estudios, sí, pero a ensinanza da vida, estabas relacionado nun ambiente onde había esos rapaces que tiñamos 14 anos, pero xente de máis de 60 anos, e son, como se sole decir, os 60 anos daquela, dos anos 70, que non son os 60 anos de hoxe. Entón, a experiencia foi moi boa, e xa digo, é moi enriquecedora. Pois as circunstancias foron as que foron, e a vida tuvo que ir por outros derroteiros. A estas alturas xa, con casi 49 anos traballados de forma ininterrumpida, porque nunca deixei de traballar, non? Entón, che dá unha experiencia na vida que é moi enriquecedora, e aparte fun capaz, puiden ver desde todas as perspectivas, é dicir, eu entrei con 14 anos, con 15 anos, non sei se con 15 ou con 16, xa estabas afiliado ao SO, ao sindicato, que daquela o sindicato nacionalista que existía no hosteleiro, e entón pasache toda a vida afiliado hasta que foi transformándose. Cando xa me puxen de autónomo, pois pasaron anos difíciles, lóxicamente, ao principio, houve que traballar moitas e moitas horas, a perspectiva cambia, desas 8 horas de traballar, isto se acabou, e despois, despois de anos de ter o negocio xa montado, de ter os empleados, ves outra perspectiva tamén que te axuda a valorar as cousas de outra forma, e finalmente, dende a política e dende a alcaldía de Fene, pois, é outra experiencia, unha experiencia moi bonita, e eu son dos que digo e insisto, a maioría dos veciños debían de pasar por un concello, de concelleiros, participar na vida pública e política do seu concello.